times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up and they gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing.
Bueno, xa vos dixen que nun ratiño voltábamos e aquí estamos co terceiro e cuarto posto de segunda autonómica, neste caso feminina. Acompáñame Anxo Otero, adestrador do CDC Lavadores Vigo, Enrique López, adestrador do CIES Obra Civil Balonmán. Chapela, comezamos contigo, Panchi, falando un poquinho do partido de onte. Tremendo partidazo para rematar esta Final Four, para pechar o sábado de Final Four, con prórroga incluída. Sí, a verdad que foi un partido moi bo, o sea, moi igualado, con moitos erros, lógico, que ao final é o que ten. Pero bueno, a nos venos perfecto para o tema do objetivo deste equipo, de seguir medrando, de seguir competindo, que as xogadoras, melloridamente, son moi novas todas, primeira prórroga seguramente que viven na súa vida, os nervos, é totalmente normal, entonces, pues bueno, veunos perfecto para seguir competindo así. Oxalá haber ganado, pero bueno, é o que hai. A verdade é que, ademais de un partido increíble, tamén vivimos un ambientazo que hoxe a verdade é que tamén hai bastante xente, porque pola mañá a xente lle soe costar un poquinho máis, pero tamén temos bastante afección aquí. E, bueno, este encontro que durante a tempada se repetiu 2 veces, unha vitoria e unha derrota para vos. Sí, a ver, na Final Four xa falamos sempre de que os encontros non teñen nada que ver cos de Liga, non? Ao final veuse onte, por exemplo, os 2 partidos ganaron nos bueu ben, aquí competimos onde empatouse e foi a prórroga ademais, pode pasar calquer cousa, e máis nun tercer cuarto posto que, bueno, ao final eu sempre digo que estes partidos gaña normalmente o que máis gañas teña de xogar e de gañar, o sea, non hai máis, o que máis gañas é despertar pola mañán, vamos xogar ali, xa que estamos ali xogamos de a loitar, pois é o que mellor resultado sacará seguramente. En canto a afición, sempre hai que agradecerlle, é complicado levantarse pola mañá, a xogar a animar un tercer cuarto posto, pero bueno, sempre hai que aplaudirlle, o Frente Tiburón sempre está aí a tope. Me encanta o meu nome, a verdade, todos rapaces pequenos que levan ese Frente Tiburón. Enrique, moi boas a ti tamén. Unha semifinal, a verdade que ambientazo e partidazo, como non podía ser de outra forma, cun derbi. Bueno, a verdade foi unha pena. A ver, as nosas xogadoras teñen que estar orgullosas, nós temos que estar orgullosos, competimos ya un equipo que casi podía ser un equipo de plata, por a rotación que fan cos 2 equipos que teñen, co cal temos que estar moi orgullosos. O partido de hoxe, como falaba con Panchi, en Liga, competición oficial tamén, unha victoria e unha derrota. Aquí pode pasar calquera cosa, está en xogo tamén a clasificación desta tempada neste partido. Sí, a verdade que é o que diste, pode pasar calquer cousa, aparte para min é unha honra porque eu acabo de empezar no mundo dos banquillos, pois enfrentarme e competirlle a xente como Panchi, como Sheila, claro, para min simplemente competirlle é un orgullo, non? Hai que seguir para seguir así, motivarme, e estes partidos axúdanme a querer seguir traballando. Pois nada, de novo, noraboa, porque a verdade é que, bueno, ti dis que é un orgullo estar aquí e tamén é un traballo durante toda a tempada que fixeste de halagar, así que noraboa por isto tamén, por estar aquí por iso. Nada, moitísima sorte as dous e comezamos agora con este terceiro e cuarto posto feminino desta Final Four de segunda autonómica.
Moi boas e benvidos a esta terceiro e cuarto posto da Final Four da categoría segunda autonómica feminina, que vai a enfrontar o CDC Lavadores Vigo B e o CIES Obra Civil Balonmán Chapela. Imos a recibir un caluroso aplauso o equipo que actúa como visitante, o CIES Obra Civil Balonmán Chapela. Turno agora de recibir o equipo que actuará como local, o CDC Lavadores Vigo B. É momento agora de recibir tamén ao colectivo arbitral que se encargará de dirixir este partido. Pois xa coas protagonistas na pista, imos a presentar unha por unha a cada unha delas e comezamos co equipo visitante, o CIES Obra Civil Balonmán Chapela, que formará co número 8 coa súa capitana Sara Gil. 2. Uxía Méndez. 3. Sarai Fariña. 4. Lucía Magariños. 5. Andrea Salgueiro. 10. Alba Silveira. 13. Naya Otero. 15. Lucía Cusi. 17. Raquel Lago. 20. Alexandra Lemos. 28. Tamara Villar. 29. Aida Lorenzo. 33. Raquel Santos. 50. Paula López. E 93. Aroa Silva. Adestrador Carlos Fernández. Auxiliar Enrique López. Oficial Olga García e oficial Belén Vega. Turno agora para o equipo que actúa como local, o CDC Lavadores Vigo B, que formará coa súa capitana número 98, Sofía Molares. 7. Marta Rodríguez. 11. Antía Fernández. 13. Paula Alonso. 14. Nieves Rodríguez. 16. Inés Ana Figueras. 17. Iris Santana. 19. Sara Limés. 22. Noa Míguez. 24. Noelia Villaravid. 25. Carmen Martínez. 32. Alba Lucía Martínez. 39. Marta Puga. 56. Irene Lustres. 93. Aixa Pérez. E 94. Ángela Rey. Adestrador Anxo Otero. Ayudante Juan Lampón. Oficial Mabel Martínez. E oficial Iria García. Os encargados de dirixir o encontro de hoxe, os colexiados André Pena e Luis Fernández, auxiliados na mesa por Laura Vázquez, Laura San Luis, exercendo as labores de delegado federativo
Alberto Rodríguez. Sen máis, damos comezo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán e desexamos a mellor das sortes en cada un dos equipos. Buenos días a todas, estamos André, Laura, Alberto, Laura y Luis. Y nada, lo de todos los fines de semana, ¿vale? A pasarlo bien, ¿vale? Hoy es el último partido de la temporada, así que respeto entre vosotras y vamos a dar imagen a la grada y hacer muy buen partido. Disfrutad, chicas, venga. Que tal? Bo día, boa mañán, casi tarde xa, soleadas. La verdade que con sorpresa, porque daban montes e moreas de auga e ao final está nos saudando bastante o sol aquí neste ventanal que temos de costas para vivir este segundo partido da mañán. Aí tedes sobre impresionadas as aliñacións do CDC Lavadores Vigo. Teredes tamén a do CIE Obra Civil Balonmán Chapela. Segundo partido da mañán en busca de coñecer quen vai a ser o terceiro e cuarto clasificado desta Final Four na categoría senior femenina. E veremos como chega un e outro equipo despois de dúas semifinais, a verdade que moi entretidas, con diferentes formas de ver o balonmán ou de xogar o balonmán, tanto o CDC Lavadores como o Balonmán Chapela, pero con dous partidos moi exixentes por parte dos dous, Sí, a verdade é que a ver quen é capaz de repoñerse un pouco, porque onte sí que os dous equipos pois Chapela perde a tempo parado con 7 metros, Lavadores perde na prórroga, pois a ver como son capaces de sobrepoñerse a esa decepción de onte. Pues vamos a ver quen é quen en cada un dos aspectos e sobre todo que se repuso antes a eses mazazos que recibiron un e outro en unha prórroga e outro a tempo parado. Vai a ter a primeira posesión o equipo adestrado por Anxo, o equipo do CDC Lavadores Vigo, e vai a sair con Sara Limés, con Sofía Molares, con Alba Lucía en esa primeira liña. E veremos se ten todavía Sara tanta pólvora como ativa onte, Sí, a verdade é que onte fai sobre todo unha primeira parte espectacular, non esquezamos que é unha rapaza juvenil de primeiro ano e como está xa en categoría senior, pois rendindo a ese nivel. Sí, asumindo galóns xa no equipo filial, pero vamos, moitísima xuventude que ten aí Anxo Otero no campo. Vamos, moitísima esa base do Lavadores que vai a dar moito que falar e vai a nutrir moitísimo ao equipo que recordamos, o de primeira autonómica, que vai a buscar ese ascenso a Liga Prata na súa casa, no barrio de Lavadores. Sí, en 2 semanas poderán disfrutalo ali. Aí está buscando a primeira penetración que buscaba a capitana Sofía Molares. E a primeira falta que forzaban aí tanto Tamara como Paula. Vai Sofía con Sara Limés, seguindo ese balón para Alba Lucía. Aí o impar que lle socou Sara sobre Sara Limés. Balón na esquina, que ben rectifica esta rapaza. Golazo de Irene Lustres. Correndo xa
balón mancha pela, plantexando en unha defensa como sempre, todos os equipos de Panchi moi abertos. Sí, moi presionante. Iniciando Sara dentro do centro, pedindo a Paula que auxilia a primeira liña. Vai Sara, buscando para Tamara, balón a esquina Uxía, balón a Madeira, a cabeza da porteira, e balón que se vai fora. Querendo correr, ademais Lavadores, imprimindo ese xogo tan seu. Robo, perda de balón ahora do Lavadores, perda agora de Chapela. Imprecisión de momento, sí, este inicio de partido en ambas las dúas escuadras. Iniciando de novo dende atrás, o ataque do CDC Lavadores. Sara apoyándose ahí en Albalucía. De nuevo Sara Limes, desdoblando así a su compañera, tomando ese balón ahí Albalucía. Va y Sara, achegándose, balón al lado derecho, Sofía Molares buscando cara fora, nuevamente balón a Irene, rectificando de novo e marcando outra vez Irene. Que ben fai ese lanzamento, xa onte, inda que nos últimos non tivo sorte, pero demostrando como é capaz de rectificar aí ese lanzamento tan difícil. Atacando de nuevo equipo que viste de verde. Decide sobre a Civil, balón mancha pela. Escapa sello, balón a Raquel. Outra perda de balón de novo. Balón mancha pela. Sí, moi imprecisas de momento nestes primeiros minutos. En Sara chegándose, lanzamento que peta no pau da portería definida por Naya. Aí por parte de Sara Limes. Increíble, si antes falábamos noutro partido esa figura de lanzador que se está perdendo, pois esta Sara como unha juvenil de primeiro ano é capaz de desarmado rapidísimo e lanzar a diferentes alturas, a verdade unha capacidade de lanzamento envidiable. Raquel buscando de derecha a izquierda, cambiando ahí a dirección Sara, vaya a sacar un 7 metros. Boa acción aí de Sara. Vai no lanzamento Raquel, que onte non errou e que sigue todavía con esa estadística. Aí Albalucía, balón a esquina, consigue o malo e nova perda de balón tamén para o CDC Lavadores, dúas perdas de balón que levan cada un dos equipos en apenas 3 minutos e medio de partido. Sí, moita imprecisión de momento. E de entrada que sí que vemos outra vez o choque de estilos, un pouco como pasaba onte, ¿no? Chapela querendo un xogo un poquinho máis posicional, máis lento, de moito 2 contra 2, como agora, e Lavadores querendo correr e darlle un puntiño máis de ritmo ao partido. Ben Sara Limes no cruce con Sofía, vai a cazar ese balón Sofía, vai a iniciar ataque posicional, vai a producir os cambios no equipo de Lavadores. Está saltando a pista Nieves, esa línea de 6 metros. Aí Sara Limes apoyándose aí en Nieves, que ben se anticipou Tamara, roubando yo balón, correndo aí o Chapela. Balón para Raquel, buscando un punto de apoyo, atopou un Xía, parada de Ana Figueras. De nuevo buscando Lavadores ese ataque rápido. Sofía Molares, no falta en ataque que lle forza maravillosamente aí Tamara. Que dúas boas accións consecutivas de Tamara en defensa. Ben Raquel achegándose en bote, buscando acción para Sara, cambiando de dirección, tiña o Carriro libre. Sí. Reclama lle Tamara que estaban en 2 contra 1 ali na zona exterior que lladera. Buscando a Tamara, buscando aí a Paula, topando, balón a esquina, es atreverno, lanzamento, outra parada de Ana. A segunda parada de Ana Figueras. Ben Sara Limes. Nuevamente de derecha a izquierda Sara Albalucía, que le va la superioridad de cada esquina. Golazo na escuadra. Que ben xogou Lavadores aí a continuidade. Xogo característico do equipo de Panchi. Un gol aí de Marta, ben localizado na esquina longa. Raquel buscando esa acción
cargando como sempre moitas as accións no 2 para 2 con Paula e buscando cara a esquerda. Di que hai falta aí de Sara, que apartou a xogadora para tratar de roubarlle o balón. Sí, Lavadores que a pesar da profundidade que está tendo defensivamente, despois están metendo moi ben as axudas e os impares. Tamara seguía reclamando as súas compañeiras que xoven cara a aquel lado, pero é difícil ser capaz de levar esa bola. E o roubo aí de Paula, correndo, vai chegar Uxía con dificultade, non? Realmente perdeu o balón. Atacando de novo o equipo do CDC Lavadores. Alba Lucía, Sara Limés, Sofía en esa primera línea que ya sabemos de memoria. Vaya Alba Lucía tratando de penetrar, buscando ya esa superioridad de los 2 para 2 que no consiguió. Atacando de nuevo, buscando ahora cara derecha Sofía, queriendo filtrar ahí a súa compañera que se desdoblara dentro do extremo. Non conseguiu conectar e nova perda de novo os Lavadores. Ven Raquel, balón para Sara, pasos de novo, nova perda de balón e van 4 do Chapela que non se dá asentado, Sí, estálle costando moito entrar no partido. Tamén mérito da defensa de Lavadores, que está aí moi presionante e obligándoles. Balón que se vai por fondo. Estábamos mirando por outro lado. Uxía estaba probando, Uxía Méndez de meter algún problema no cello. Sí, estaba probando. Agora está no banco. Ven Raquel buscando esa opción de 2 para 2 con Pablo. Raquel para Sara, que venga amagado ese pase, vaya impar que se xogou aí o Lavadores. Raquel, penetración 7 metros, que vaya a sacar boa acción aí de Raquel. Vai de novo la acción de penalti. Ahí Raquel amagando lanzamento que se va por enriba do arco de Raquel. Y atacando de novo o equipo do barrio de Lavadores. Ordenando Sara Limés a súa compañera no extremo para que se desdoble. En Sofía. Saman aí de Tamara, que dificultó o pase. Alba Lucía buscando a nuevo Sara Limés, buscando ahí Sofía, una opción de lanzamiento saliendo bien de Paula, pero aparece Tamara. Ese centro defensivo de Balonmán Chapela fortísimo. Sí. Ven Sara Limés buscando opción de lanzamiento, lanza, quería filtrar ya o balón a su compañera no pivote a Nieves, pero non conseguiu. Iniciando ataque de novo, Sara Limés, balón para Alba Lucía, co carreiro libre, buscaba esa penetración Alba, faltoulle forza. Estalle costando moito a Lavadores atacar esa defensa tan pechadiña, tan xunta de Chapela. Aí ven Sara engatillando, balón fora. Vai a poñer o balón en o momento de novo Naya. En Raquel con Sara. Tamara de novo. Sara ordenando nova xogada, buscando un bloqueo, probablemente haya avanzado para tratar de buscar un arrastre. Sara con Paula, buscando opción. Sara nuevamente, cara adentro, reviravolta de Raquel. Vaya a ver, cartón amarelo por ese agarrón de Alba Lucía. Iniciando de nuevo, ven Raquel, que ven esa finta. Un lanzamiento, golpe franco nuevamente. Buscando Tamara Ergues, el lanzamiento y a parada de Ana Figueras. Pues si está costando a Lavadores, está costando tamén ao Chapela, Sí, as dúas defensas atascando totalmente os ataques. Sara Limés, Sofía, ben levada a superioridade de cada lado dereito. E outra vez desatascando todo Irene. Sí. 3 balóns que lle chegaron, tres lanzamentos coa mesma localización e 3 goles.
Paula falta en ataque, decretan os colexiado nesa acción de Paula. Anticipou moi ben Sofía, conseguindo unha boa defensa. 4-2 no electrónico. Volve Nieves a pista. Va iniciando de novo Alba Lucía. Esa sucesión de cruces, balón a Irene na esquina, de novo recibindo Alba Lucía no centro, domando un balón que se está volviendo salvaxe. Sí. Venga Alba Lucía nuevamente buscando esa continuidad. Ahí Paula está marcando territorio. Está muy duro el centro de la defensa de Chapela. Ahí va y nuevamente Sara Limes, Alba Lucía a buscar esa acción de cruce con Sofía Molares. Llegó ahí Paula, que sigue marcando territorio, sí, poniendo sellos en todos lados, ¿eh? Sí. Y además, con fortuna, o lanzamento de Sara Limes. Sara que hoxe non está acertada no lanzamento. Creo que son xa 4 opcións de lanzamento. Onte atopaba gol con moita facilidade, hoxe está costando moito máis. Sí, onde engatillou, pero ese non dá atopadas coordenadas da portería. Ven Sara, esa permuta con Tamara. Sara queriendo fritar para Paula. Tamara buscando su bloqueo. Balón a esquina. Balón o Pau. Vaya a quedar o balón para Ana Naporta. Buscando unha nova opción de ataque. Entra ahora Iris aquí no lateral esquerdo. Sí. Tamén partido destacadísimo onte. E aí o Mareiras Boi que foi quen de vaya parada de Naya. Como lle achicou o espacio Naya, eh? Sí. Estaba en 3-4 metros xa. A la donda porteira. Decíamos de Iris que onte foi quen o Mareiras Boi de quizá de sacala de quicio, porque despois no todo acerto que tivera durante o partido non foi quen de telo despois na prórroga, eh? Sí, esa mixta sacou unha bastante de quicio, a verdade. Sí. O gol de Iris, mentras tanto, agora a resposta de Raquel. Na primeira acción Iris que xa demostrou do que é capaz, ¿no? Esa saída aos dous lados que ten cun tren inferior potentísimo que sempre é capaz de ampliar moito o segundo paso e xerar moitísimas dificultades defensivas. Xa na primeira acción o demostrou. Va Iris queriendo arrancar. Sara Limes, Sofía nuevamente. Pasos de Sofía. Esa acción de Tamara que buscaba o primeiro pase longo. Sara iniciando dentro do centro. Vai a buscar ese carril superior de gañada. Escapoulle o balón a Sara no bote cando xa tiña todo franco. Ven Iris na contra. Raquel perseguindo. Balón de Iris a Madeira. E vai a quedarlle o balón para os lavadores despois dese reseite que petan Raquel. Sí, moita imprecisión de momento en Chapela, moitísimas perdas de balón. E Lavadores que por erros de lanzamento non está sendo capaz de aproveitalo de momento. Vai atacando de novo o equipo do barrio de Lavadores. Iris que recolle o centro do ataque agora para iniciar este estático, sacando a Nieves. Desdoblase Irene no lado dereito. Doble pivote, Sara Limes vai a levar a superioridade agora para Iris. Lanzamento, esa tiña Nieves sola na liña. Pero lanzamento de Iris novamente fora. Calibrando todavía o CPS. Sara con Tamara buscando ese balón para Paula, con dificultade. Non cazou ese balón Paula. E unha nova perda de balón para o equipo de Chapela. 15 minutos xa deste primeiro tempo con poucos goles, pero moitísima intensidade. Sí. Que ven aí, chegou Sara, pero vai a ser válido o gol de Sara Limes. Non foi quen de sacarlle esa falta en ataque. Sara Gil, e o tempo morto que solicita o adestrador do CIE Obra Civil Balonmán Chapela. Imos a escoitar as súas verbas. Hay que despertar. Segundo, nos están defendiendo muy arriba. Joder, no estamos buscando. Lo primero corrigen el vestuario.
2 para 2 con el pivote, tanto laterales como centro, y no, lo estamos buscando. Raquel, ¿dónde estás? Estás siempre yéndote al fuerte. Fintas, te vas al fuerte. Fintas, te vas al fuerte. Panchi sabe de sobra lo que hace. Tienes que Estamos machacándonos ahí en el centro todo el rato. Todo el rato. Están subiendo. Aprovechamos. La única vez que hicimos extremos, salió de puta madre. Las obligamos a bajar y acabamos con un penalti claro de Sara. Por favor, divertidos jugando. No os estáis divirtiendo. No os estáis divirtiendo. Venga, vamos, venga, vamos. Vamos, 1, 2, 3. 1, 2, 3, Chapela. Pois é unha das claves que non nos cansamos de repetir sempre, que é o de divertirse xogando para sacar o mellor de cada un, eh? Sí, é evidente que estalles faltando alegría no xogo, estalles faltando un poquinho de continuidade, un poquinho de ritmo. Pedía tamén o adestrador un poquinho máis de xogo sin balón ante a defensa tan aberta de Lavadores, que lles está complicando moito. E bueno, a ver se son ahora quen de xogar un pouquiño máis dinámicas en ataque. Vai a poñer o balón en movimento de novo o equipo de Chapela. Vai a ser Raquel quen poña o balón en movimento. Ahí está Raquel con Sara. Ven buscando Paula. Tamara, lanzando ese balón con fortuna. Raquel nuevamente, o cruce con Tamara, domando ese balón. Están igual retardando un poquillo ese espacio. Raquel escapa ese balón. Va a ser golpe franco por Pes na defensa do Lavadores. Sara buscando ese bloqueo de Paula. Raquel que ven circulou Paula, balón o longueiro e vai a quedar o balón aí para Ana. Pero moi bo movimento ahora de Paula, que sí que se poler eso. Recordemos que outra xogadora en idade juvenil tamén que ten Chapela, e que todo o peso que ten tanto en defensa como en ataque dentro do equipo. Colgada para Iris, non foi quen de Collela ese pequeno contacto por parte de Andrea. E aí ven correndo Raquel y los colegiados que non hai nada. Esa acción de lanzamiento de Raquel. Ahí queriendo entorpecer a Sofía. Ven Iris con potencia. Cómo se planta en ese paso cero Iris. Máis que marcado. Tan marcado que ata os ollos se resinten, eh? Sí, o que falábamos de esa potencia que ten o tren inferior para sair a calquera dos dous lados. E nese... Outra vez esta xogada por invasión. De novo, cruce aí aparecendo Iris por diante. Pasos. Esa acción de Iris. Pero ao final tamén recordemos que onte casi ás 10 da noite estaban aquí xogando unha prórroga. É normal que hoxe lles estea pesando un pouquiño físicamente tamén ese partido. Sí, aparte moitísimos minutos dunha intensidade brutal a que tiveron que vivir e as que tiveron que xogar as rapazas do Lavadores. Menos minutos foron a do Chapela, pero tamén moi intensos. Sí. Quizáis a outro ritmo un pouquiño máis baixo, ou ese ritmo que adopta sempre o Chapela para xogar, pero ambos os dous creo que están acusando, porque sexta perda de balón por parte do Chapela. Leva 4 tamén o Lavadores. Ven Sofía, balón para Iris, vai no a cazar, balón na esquina, invasión de área. Foi moi clara por parte de Carmen. Correndo esa Chapela, buscando esa opción de transición rápida. Raquel, ven esa man aí de Sofía, cazou una Raquel novamente, pero aí estaba Ana certificando de que o balón non iba a entrar na caixa. Aí os bombos e os tambores do fronte Tiburón de Lavadores facendo acto de presencia como unha treboada, Sí, incansables ademais durante toda a tarde, ahora levan toda a mañana. Oi, que xiro de Paula, que maravilla. Como recibiu nunha orientación, como xirou. Magnífica acción na pivote do Chapela. Sí, leva varias Paulas xa, o que dicíamos antes, un dos baluartes sen dúbida do seu equipo. Vai Raquel, errou anterior, pero vais a atrever novamente. Raquel lanzando, convertendo.
a pesar do erro anterior, que seguridade, tanto onte como hoxe, que seguridade nos 7 metros. Ben Sara Limés, buscando ese cruce, vai levar a superioridade que ao lado dereito. Sofía, balón aí escapa, sella Irene, cando xa o tiña Franco. Tamén que facilidade de Chapela que ha adestrado o ten para que en calquer perda de balón, calquera recuperación por parte da porteira, xa está buscando o lado dereito do ataque. Sara para Paula, xirando novamente, golpe Franco, agora sí que cazou moi ben Sara Limés. Pero xoga moi ben esa acción de bloqueo dinámico, Sí. Sara, lanzamento, vai a haber 7 metros por ese... E ademais o que consigue que se non recibe, pois como agora chama moito a atención defensiva, as dúas centrais defensivas de Lavadores pendentes dela e facilita os espazos ás compañeiras. Golazo agora de novo de Raquel, asumindo e con moitísima personalidade novamente Raquel. Sí, moita seguridade. Iris con espacio buscando cara fora e anotando Iris, superando aí a Anaya. Iniciando ataque de novo o equipo de verde. 7-5 no electrónico, superado minuto 20 deste primeiro acto. Tomando ahí ese balón de novo, buscando de derecha a izquierda, recibiendo Paula, xirando outra vez Paula, vai haber golpe Franco nesa acción. Está Chapela agora baseando todo o seu xogo nesas situacións de 2 contra 2 e Paula, a verdade, que está facendo moito dano na defensa de Lavadores. Buscando de novo, erguéndose aí el xogador de Chapela. E vai de novo que boa finta, o lanzamento e o gol de Sarai. O gol de Sarai correndo xa o equipo de Lavadores. Saltando Marta a pista. E volta tamén Alba Lucía. Sí, volve a Alba Lucía e cambia Iris agora ao lado dereito. Marcando xogada Marta dende o centro. Buscando ese apoyo, ven Marta. Pasos, decretan os colexiados nesa finta. E correndo esa Chapela. Ainaya. Sí. Buscando cara ao lado dereito. Carreiro libre, buscando esa penetración. A parada vai a ser de Ana. Vai a salvar, vai a ser balón por Pes. Ese resiste de Ana sobre a defensora. Cuarta parada de Ana. Ahora outra perda de novo de Chapela. Que se está marcando, 7ª perda de balón. De nuevo Alba Lucía con Marta. Balón a esquina, ven Irene de novo. Como ya chico ahora Naya. Sí, pero agora a porteira moi agresiva, evitou ese lanzamento que estaba localizando antes aí o longo abaixo e obligou a cambiar a mecánica do lanzamento. Buscando un novo ataque, buscando empatar o partido agora o Chapela. De dereita a izquierda. Esa frena aí apoyándose Paula novamente. Balón en penetración, balón a esquina de novo. Vais a atrever no lanzamento. De novo aparece Ana Figueras. Quinta parada xa para ela nese lanzamento de Sarai. Hai cambio ahora na portería de Lavadores tamén. Lanzamento brutal de Iris contra Madeira. Y corriendo Sara para el lado derecho, filtrando nuevamente, recibiendo otra vez, una y otra vez apoyándose en Sarai. Apareciendo moito ahora extremo do CIES Obra Civil. Balón Chapela, Siria, ahí va Sara. Tamara, de izquierda a derecha agora que ven filtrado Paula sola. Outra vez Paula. Outra vez Paula facendo moito dano. Tempo morto que vai a solicitar Anxo Otero. E imos a escoitar as verbas do adestrador do CDC Lavadores Vigo B. A ver. No nos podemos ir de partido, joder. Estamos precipitadas ahora sin sentido. Pérdida de balón
sin hacer nada, lanzar a lo loco al llegar. Hostia, estábamos jugando con continuidad, encontrando situaciones y ahora llegamos de la pelo y a todo por culo. Vamos a jugar un poco, tía. En defensa no estábamos dejando gol entre defensoras, cerrando pivote y ahora ya dejamos pivote sola. No hace falta ayudar tanto, no es. La exterior está delante del extremo que ataca para que bajase a lo loco como a la ayuda. Entonces genera ayudas y generamos tal, tranquila. Valoramos bien la ayuda si es necesario o no. Vale, bien ataque, ritmo, pero ordenada, no hay que esperársela a la primera. Vamos a trabajar un poco la defensa, si están un día en 6-0, solo basculan de lado a lado, hostia. Venga, vamos, vamos, vamos. ¡Un, dos, tres! Pois aí a chamada de atención de Anxo as súas xogadoras. Eu estaba aquí repasando un poquinho a aplicación da Federación, boas novas, o as casiñas luceros infantil masculino que lle restan nada 2 minutos, está gañando de novo Juan Fersa Gijón, que vai a ser un dos que se vai a pasar ao top 8, non puido finalmente o Novasco a Naitasuna nesa xornada final, quedou apeado dese top 8 tamén no infantil e agardando novas dos juveniles e máis do Novas nesa fase de ascenso a plata. Sí. Va Iris, balón a esquina novamente, lanzamento, agora non foi Irene, pero, ollo, a ver, 7 metros e 2 minutos por un contacto final, din os colexiados, 2 minutos para a xogadora do Chapela. Hai lanzamento para onde, Naya? Sí, pero como xa na primeira acción tras o tempo morto Panchi insistíalles en que volveran ao guión do principio, dos primeiros minutos, onde estaban atopando situacións moi claras a base de continuidades e sí que o conseguiron. A ver agora que xogan na superioridade, outra vez a invasión por diante da lateral e o doble pase moi bo. Que ven o balón de Carmen Apau e a outra parada brutal de Naya. Sí, que está sostendo o seu equipo nestes minutos. A Naya que xa temos visto nalgúna Final Four de base deixando tamén o seu sello, buscando que boa circulación por dentro e o gol que lle temos que anotar a Sarai Fariña, que ben circulou pola liña e ven correndo agora o CDC Lavadores Vigo. Vai a facer os cambios. Iniciando ataque, Marta dentro centro, Alba Lucía buscando unha acción, cargando cara ao lado dereito. Marta penetrando, lanzamento, vai a ser golpe franco. Iniciando de novo ataque o CDC Lavadores despois dese golpe franco. Iris de dereita a esquerda agora cargando con dúas xogadoras na liña. Marta de novo. Sí, está xogando agora a superioridade con dúas pivotes. Ben Marta, penetración, outra parada de Naya. Pero vai a haber 7 metros nesa acción. Vai no lanzamento os Lavadores, o gol que consigue aí Antía. Ataque de Chapela, menos de 4 minutos para chegar ao final. Están insistindo moito aí nese lado, están sacando moito rédito, Sí, ese traballo aí de extremo sempre atacando hacia o centro e conseguindo moitísimas dificultades na defensa de Lavadores 6 Sarai. Vai buscando lanzamento Raquel. El gol de Raquel novamente. Que seguridade ten nos 7 metros. Cuarto gol, errou tan só un. Ven Marta Iris poñendo a moto a funcionar. A parada de Naya novamente. Quinta parada de Naya Otero. Vai Tamara sacando aí esa contra. Vai a recibir con dificultade, pero recibiu encarando a porta. Van a ser
7 metros. E outra que consigue Saraya, a verdade é que está aí conseguindo últimamente moitas situacións eficaces, a ver si seguen coa mesma seguridade nos 7 metros. Aí Raquel, outro balón a caixa, o quinto gol salen de os 7 metros. Atacando de novo el equipo de Anxo, marcando esa camiseta para ese desdoble. El balón a esquina de Iris, parada de novo de Naya. Vaya paradón de novo de Naya. E Naya sostendo durante todos estes minutos o seu equipo. Ademais moi agresiva ante os lanzamentos, moi explosiva, está complicando moitísimo as lanzadoras de lavadores. Ven aí Tamara, filtrando moi ben ese balón. Que ben o xogo sin balón aí de Chapela. O gol de Lucía Cosí. Atacando lavadores con 8-11 no electrónico. Alba Lucía, balón a esquina, vais a atrever no lanzamento, balón por fora. E estás empezando a facer a portería un poquinho pequena para lavadores. Sí, Naya está conseguindo ao final que as lanzadoras de lavadores estén inseguras e arrisquen máis nos lanzamentos, está conseguindo ou paralas ou obligalas a lanzalas fora. Ven buscando outra vez cargando na dereita e obtendo rédito de novo Sarai. Sí, mudaron un pouco os papeles agora está sendo Chapela que ten moitísima máis fluidez no xogo de ataque, lavadores un pouco máis atascada. E mudando incluso o xogo habitual de Chapela, que suele cargar máis contra o lado esquerdo, que está levando con o lado dereito. Sí, está sendo capaz de traer os balóns aquí, de xogar moito máis sin balón, a verdade é que moi ben axustado o xogo. Alba Lucía, balón a esquina novamente, recibindo aí Marta. Alba Lucía que vai a encarar, buscando un pasos aí de Alba Lucía. Está aí faltando un pouquiño de determinación ou algún lanzamento intermedio que sí que sabe facer. Que xa o temos visto en categorías bases, pero está aí faltando quizás atrevemento. Sí, que ademais Alba Lucía ten un moi bo lanzamento aí sorpresivo, un bo lanzamento entre liñas, que non Iris tamén, e non están sendo quen de sácalo. Aí iniciando Marta, Alba Lucía, pase a esquina, vais a atrever no lanzamento de novo, outra vez o balón por enriba, nese lanzamento de novo Míguez. Sí, pero qué difícil é cando a porteira está sacando balóns, que difícil é enfrontarse a esa localización para unha xogadora diestra no lado dereito. Zona chicharra do descanso con ese marcador de 8-12 a prol do Balonmán Chapela, que comezou dubitativo, con moita perda de balón, sobre todo nos primeiros minutos, pero que co paso do tempo foi asentando e incluso cambiando o modelo de xogo, agora que sacou a Paula tamén da pista, que lle estaban dando moito rédito, coas continuidades cara ao lado dereito. Sí, que ben foron capaces de entender o que partido pedía e de adaptarse cambiando a súa forma de xogar. Pois con este 8-12 tomamos uns intres de descanso, voltamos pouquiño antes de que comece o segundo tempo. Ata agora. Vale, escuchamos. Bien, empezamos mal. Pues lo que dije yo, defensa adelantada, aprovechamos, ¿vale?
Bien los extremos, buscando ese hueco. Si están tan arriba, y si están arriba en el central, lo mismo. Sacamos a pivote. El único fallo del pivote. Recibo el balón y lo paso directo. No. Recibo, me doy la vuelta, boto y veo lo que hay. Ojo, no voy a lo bestia, porque si no puede ser falta en ataque. Pero miro lo que hay, ¿vale? Después, otras acciones. Estamos recibiendo, botando el balón y cogiéndolo. Nos quedamos sin nada. Damos los 3 pasos de iniciación. Buscamos el bote continuo, sin volver a coger el balón y miramos lo que hay. Si estamos lejos, obviamente. Vale, defensa. Muy bien, ya sabemos las dos que lanzan, las estamos tapando muy bien. Con lo cual, seguimos así. Vale, defensa igual, fuerte, vamos a salir. Como empezamos al principio. Vale, y volvemos a hacer rotaciones después. Vale. Y ya está. Sí. Tamara, Tamara, es lo que te dije yo antes. Circula de vez en cuando, porque las vamos a reventar, ¿vale? Vale, muy bien, niñas. Venga. Es que están súper arriba. Sí. Yo no me voy a meter ahí porque voy a entrar y me van a quitar ahí. Yo me voy para arriba y buscáis el espacio. Eso es. Sí, también. Vale, lo dicho, ¿vale? Muy bien, seguimos, tiramos de orgullo, ¿vale? Lo que os dije antes de empezar. ¡Vamos, hostia, vamos, venga! Nayara, sales titular. No, sale no. Oh.
Pois nos voltando xa a recoller o noso posto aquí no andamio da altura, mentras mirabades xa sin máis durante o descanso esa alfombra floral conmemorativa desa festa de interese turístico nacional que ten Bueu, que son as alfombras florais do Corpus, aquí que ten moitísima historia, e aparte, bueno, pois con outra vila hermanada tamén con isto como é Redondela, tamén con moitísima tradición das alfombras florais, pois esa alfombra conmemorativa desta Final Four aquí en Bueu, unha das actividades que se puideron disfrutar, das que se puido tamén participar moito público nesa elaboración, o mesmo que os xogos tradicionais que tivemos durante a tarde de onte tamén, onde, bueno, a chuva fixo acto de presencia, hoxe parece que quere dar unha tregua, que se quere presentar tamén para disfrutar do balonmán aquí en Bueu, todo preparado para este segundo tempo, e veremos se o CDC Lavadores se quen de collerlle o pulso novamente ao partido. Sí, costoulles na primeira parte, a ver si... Seguides mirando, perdona Luis, ese mural feito pois por unha persona que xa nos deixou, como foi Charlie, un, bueno, exporteiro do Bueu, do Pollo, entre outros xogadores, no que aparece depois tamén a figura da persoa que tamén leva o nome desta instalación, Pablo Herbello, que tamén, bueno, como dicíamos cando fóramos o Rosal, unha figura tamén moi relevante nese clube. Sí, e bueno, e no balonmán galego en xeral, en Teucro, no Rosal, aquí en Bueu, e vaya mural agora mesmo, ¿no? Tanto quen o fixo como quen dá nome ao pabillón, dúas figuras que por desgraza nos deixaron moi novos, pero que sí, importantes foron para o balonmán galego. Sara engatillando agora sí, collendo a coordenada xa, conseguindo o seu segundo gol. Ben Raquel buscando Sara que vai a tranquilizar ese ataque. Iniciando de novo o Chapela con 9-12 no electrónico. Buscando agora cargar de dereita a esquerda. Buscaba aí esa posibilidad de Andrea, pero ben defendida por la defensa de Lavadores. Ben Raquel buscando ese 2-2, lanzamento de Raquel, legouse a Chapa, ven buscando aí a contra o Lavadores, chegou Sara Gil a tapalo, a cortalo. Sí, bo repliegue aí. Atacando de novo o equipo chapeleiro. Sara ordenando. En Tamara, cara al lado derecho, Raquel buscando ese aclarado con ese bloqueo de Paula, que eleva la superioridad de cara al lado izquierdo. Y un golazo que consigue de nuevo o sobra Civil, Balonmán Chapela. E continúan un pouco tornadas os roles, ¿no? Aí Chapela pois conseguindo levar moitos balóns aos extremos con continuidade e, sin embargo, Lavadores atascándose un pouco aí no xogo cara ao centro. De novo balón para Chapela. En busca de ir incrementando un poquinho máis esa vantaxe para rematar coa victoria. Tamara buscando esa penetración. Ven a defensa agora por parte de Paula Alonso. Tamara de nuevo, cara Sara cazando ese balón muy arriba. Ven de nuevo a defensa de Paula, haciéndose muy fuerte en ese centro defensivo, esa defensa 5-1 que está aplicando ahora el equipo de Anxo. Raquel para Tamara, que viene ese pase de costas a esquina. Lanzamiento por parte de Noa Cusi, que non acertou a llevar o balón a caixa. Y nuevamente Sofía buscando achegarse ahí. Sara Limes poniendo directa. La parada la de Aroa. Preparando un nuevo ataque. Llega Lucía para iniciarlo.
Sofía, Sara Limés, que continúan ahí en esa primera línea. Ben Sofía buscando esa acción de penetración. Escapó el balón das mans nese contacto de Tamara. Va a iniciar de nuevo Sofía. Balón para Alba Lucía. Continuidade de cara ao lado dereito. Sara Limés amagando. A parada de Aroa. Sí, como lle está costando xa Sara a topar portería, onte coa facilidade coa que estaba facendo gol e hoxe estáse atragantando un poquinho o lanzamento. Ahí atacando de novo o equipo de verde. Ben Sara chegándose en bote, que ven o desmarque de Paula, deixando balón na caixa. Fantástica acción de Paula aí. Sí, outra vez vos minutos de Paula, tanto en ataque como en defensa. De novo que ven a parada de Aroa, como lle foi en bloque, como lle ofreceu ese corto. E a parada de Aroa. Sí, a portería de Chapela que sigue a un nivel altísimo, a pesar do cambio de porteira. Dúas accións moi boas. Dous dedos arriba nesa man esquerda por parte de Sara. Ven Tamara. Non con o lado dereito, Raquel insistindo cara ao centro. De novo Tamara. Esa man de Sara Limés. Que lle dicía Tamara a súa compañeira, deixa oír que era nosa. Ven Alba Lucía buscando unha acción. Pasos de novo Alba Lucía. Sí, estaballe reclamando tanto a Alba como Pancha a Paula que tiña que cortar, que Alba estaba esperando o corte da pivote e non se entenderon aí na situación de ataque. Ven Raquel, balón de novo para Paula, aí ese balón fuera, vai a haber golpe franco. Esa acción de Paula. Voy a iniciar ataque estático nuevamente. Tamara, lanzamento, boa parada de Ángela, que xa onte fixo uns números brutais e que quere continuar. Sofía con espacio, gol de Sofía. E non hai que esquecer que Ángela, falábamos de Sara e de Iris, pero é outra xogadora juvenil de primeiro ano, é dicir, lavadores con moitísima xuventude e con todas esas xogadoras a un nivel altísimo. Sara ordenando nova xogada para que se deslicen los extremos. Raquel con Paula, cazando ahí Paula ese balón. No fue quien de poder levantarlo para conseguir un lanzamiento. Atacando de nuevo Sara, Tamara con espacio para Sara, que me le va la superioridad de ese cruce ahora para Raquel, queriendo elevar a superioridad en el lado izquierdo. Raquel, lanzamiento. Nueva parada de Ángela. Oportunidad para lavadores. En Sofía buscando esa penetración o lanzamiento. Acaba na caixa de Sofía. Un segundo gol poniendo 11-14 no electrónico. Bien buscando de nuevo. Sí. Buscando desde el extremo. A ver un nuevo golpe franco. Ahí Paula iniciando nuevamente. Sara en el centro, voy a buscar ese primer bloqueo avanzado. Tamara con Sara, Raquel voltando de nuevo cara ao centro. Abusando ahora un poquinho en exceso aí Raquel desas voltas. Sí, estáballes dando moito resultado, levar os balóns fora e ahora levan unhas accións un poquinho cecadas en ir aí ao centro. En Sara Limés, engatillando, balón a Madeira. Esa acción de Sara. Non atopa hoxe a porta Sara. Está facendo ben, unha boa selección de lanzamentos, aí está moi ben xogada, está facendo o que ten que facer, pero topándose co pau outra vez. Oportunidade para Chapela. De novo para tratar de incrementar a distancia. Ahí buscando ahora de derecha a izquierda Sara, escapa sello balón, pero viene a cazar ahí Tamara, filtrando de nuevo para Paula. Pues parece ahí boa man por parte de Paula Alonso para evitar que Paula López pudiera recibir
Correndo ben Irene. A penetración, digamos colexiados que non hai nada, ven a defensa de Sara aí. Sí, pero Chapela outra vez un pouquiño insistindo demais nesa acción. Ademais, Paula defensora está moi pendente de Paula pivote atacante e están atascando moito aí o xogo. Aí o erro no pase de Tamara aos pés da súa compañeira que xa se desplazaba pola liña sola. E outra perda na mesma zona. Vamos a producir os cambios. Voy a iniciar de nuevo Sara Limés dende centro. Ahí va Lucía, que se desdobla en Sofía, ben recibida arriba por Sara. Evitando males mayores. Sofía con Sara Limés, que ven esa finta de Sara Limés. Vaya a ver, 7 metros, 2 minutos ahí para Paula. Vaya finta descomunal agora. Sí. Vaya línea de 7 metros Antía Fernández. Aí pausa ahora. Aí Antía, balón a Madeira, recolle de novo Antía. Vai a ser o balón para Lavadores, nova posesión para o equipo do barrio de Lavadores. Aí pedindolle o banco que man aí. Non acusi, pero non o conseguiu. Balón a esquina, Irene, parada de Aroa. Bola extra, vai ser a terceira para o Lavadores. Aí pedindo un pouquiño que o que dicía eu antes, o Balomán Chapela, os adestradores, dese lanzamento de 7 metros a como superou a liña de 7 metros a lanzadora. Sí. Pero bueno, ahora Lavadores sí que está sendo quen de elevar os balóns fora con máis continuidade. A ver se Chapela volve a interpretar ben o xogo como na primeira parte. Ahora moi ben, moi ben. O golazo dende a esquina. Ahora o balón Chapela. A pesar de estar un a menos, como agora sí que foron quen de darlle un poquinho de continuidade a Canadá. Vale, iniciando de novo o equipo vigués. Ben Sofía. Balón para Sara Albalucía dende o extremo, atrevéndose agora sí. O gol de Albalucía. O primeiro para ela. Iniciando ataque de novo o equipo chapeleiro. 12-15 no electrónico. Tamara insistiendo con el centro, Sara buscando esa penetración, o gol de Sara. Nueva combinación ahí no centro. Y ven Sara Limés poniendo directa nuevamente, ven recibida baixo por Tamara. Y vaya a haber golpe franco de nuevo en esa acción. Seguir vendo esas bandeiras do fronte Tiburón, do xente do Lavadores. Sí, no. O sea, chegou aquí e sigue esa tronada, non paran, a ver, que non paran de animar, son unha afición envidiable nese sentido. Non perda de balón agora do Lavadores. Buscando outra acción de ataque o equipo de Chapela. Ben Paula López buscando un apoyo, erro ahí no pase de Paula. Ben Iris poniendo, perdón, Sara Limés poniendo directa. Uy, o erro de Sara. Sorprende, Sí, está claro que non ten o día hoxe Sara de cara a porta, porque o resto de xogo non está mal. De feito está ahora Panchi animando, aplaudindo a acción, porque é unha acción defensiva boísima, pero despois non está topando porta. Outra perda agora de Chapela, pero non está topando porta nunha das súas especialidades, porque é unha xogadora con moitísimo gol, con moitísima facilidade para conseguir gol, que hoxe non está topando. Ven Albalucía buscando esa penetración. Acaba balón na caixa, pero estaba a xogada invalidada. Inició el ataque de nuevo Sara Limés.
Sofía nuevamente, desdobla Sara. Sofía buscándose Carreiro. Con ese desdoblamiento separando a las defensoras. Atacar de nuevo Sofía. Con Alba Lucía, lanzamiento. Atreviéndose ahora a algo que sí que ya estábamos pedindo, non? Sí, Ese lanzamento na distancia que sí que sabe facer. Sí, é verdade que agora un pelín precipitado porque estaban xogando con dúas pivotes, pero bueno, a ver si vai sacando máis a relucir. Boa penetración de Sara que peta aí coa súa compañeira. E que xa se ha ido do ombreiro. Vai haber 2 minutos agora. Sí, na axuda chega un pouco tarde Paula e... Aí no lanzamento por enriba do arco agora Raquel. Veremos na seguinte, ¿no? Fallou o primeiro, despois tivo moitísima seguridade en todos os demais, agora acaba de volver a fallar. Veremos que sucede no seguinte, si sigue tendo a mesma confianza. Personalidade non lle falta. Sara Limés. Inferioridade do equipo de Vigo, escapa o balón aí Alba Lucía, pero consigue cazalo. Sara pedindo balón, cambiando ritmo. Alba Lucía, al lado dereito que ben leva a superioridade, escapa o balón ao final. Pero boa circulación de balón aí do equipo de Anxo. Sí, enfádase Pancha aí porque era unha situación cunha máis. Iniciando ataque de novo o equipo de Chapela. Raquel Lago agora dentro do centro. Minutos de descanso para ver el sombrero tamén de Sara. Raquel, Tamara filtrando aí, moi ben para Sarai. Van a sacar os 7 metros. Vai a ser Paula agora quen asuma. No, volve... De novo Raquel. Volve Raquel a... Ten nome propio aí os 7 metros. No balón Manchapela. Vai de novo Raquel Santos, outro gol de Raquel. Personalidade non lle falta a Raquel, dende logo. Despois de errar o primeiro, de agora volver a errar e con que seguridade volve a asumir a responsabilidade. Vai a pedir tempo morto agora novamente Anxo Otero Panchi, o adestrador do CDC Lavadores Vigo. Así que vamos a escoitar as verbas do adestrador neste tempo morto. Venimos. Es imposible si estamos regalando bolas continuamente, si nos estamos complicando la vida continuamente. Estamos una menos, en vez de atacar, que me hagan golpe franco, hagan el ataque, juego, le doy un balón a un extremo que está llegando a un del curso de extremos y regalamos el balón. Claro, ¿qué necesidad tengo? ¿Queréis jugar con calma? Con calma, pero vamos a darle mucho ritmo, transiciones. En el momento que apretamos un poco, defendimos intensas, le dimos ritmo, remontábamos el partido, ya bajamos otra vez. Que no nos metan en su ritmo, vamos a jugar nosotros al nuestro. ¿Vale? Salimos 4-2, defiende Antía, Paula, arriba Iris, Sofi, abajo exterior allá Irene, exterior aquí Alba, ¿vale? Exterior aquí Alba. Hacemos... Iris, te vas al extremo izquierdo, Alba derecha, Sofi lateral derecho, Irene y viene Antía al cambio por Sara que va al centro. Vamos. Pois a aposta arriscada agora de Panchi con esa defensa 4-2. Sí, no, pero ademais moi clara nas indicacións de que Chapela está conseguindo levar o partido ao seu ritmo, o xogo que a elas lles interesa e Lavadores non está sendo quen de manter esa viveza e esa continuidade que tiña nos primeiros minutos e que ademais a súa seña de identidade. Ahora vai probar con Iris entrando no extremo esquerdo, a ver si consiguen cambiar o ritmo e a dinámica do partido.
Preparándose Sara Limes dentro centro. Siguen Sofía Alba Lucía en esa primera línea. Ahí Alba Lucía sacando a Iris, que aprovechará esa potencia que ten para hacer esto. Para iso sacou Anxa Iris aí no extremo, ¿no? Para sacala por fora, para que facela participar e conseguir que o xogo teña un poquinho máis de fluidez. Atacando de novo Chapela, buscando pola dereita, balón que chega ao extremo Sarai, balón a caixa de Sarai. Oye, ese toque xustiño aí a ese golpe de man. Ven buscando por el lado derecho, balón que se va y fuera, ese lanzamiento de Irene. Achicó una Bengaroa. 13-18 no electrónico. Superamos el minuto 46 ya de este partido. Buscando cara a la esquina y otro gol de Cusi. Desaxuste moi grande nas dúas avanzadas que non se entenderon. En Alba Sara Limes sostendo aí esa transición, erro na recepción de Irene. E ademais o peor que che pode pasar cando tes que remontar e cando plantexas unha defensa agresiva é conceder un gol fácil e despois unha perda. A verdade é que se empeza a poñer moi complicado o partido a Lavadores, como non se saquen de enganchar ahora un par de balóns seguidos. Iniciando Aida, buscando aí filtrou moi ben, topou a súa compañera no pivote, vai a sacar uns 7 metros. Aí boa acción con Lucía Cusi. Aí de novo, la de sempre. Raquel Santos, no lanzamento e outro gol de Raquel Santos. Ten limpas as 4 esquinas da porta, a verdade é que colocando moi ben os lanzamentos. Os dous que errou que foron fora os dous, pero moi pretiño tamén e axustando moitísimo ese lanzamento de 7 metros. Ben Sofía, Sara Limes, que ven agora a defensa aí da xogadora do Balonmán Chapela. Aí de Alba, que lle aplicou a grapa. Aí se a repoñer aí Sara Limes. Iniciando novo Sofía, buscando cara adentro, quería filtrar aí a súa compañeira na liña de 6 metros. Pero non atopou aí Sofía, novamente atopou Oco, 7 metros agora para o CDC Lavadores Vigo. Vai Antía outra vez. Sí, no Antía para ese lanzamento. Ahí Antía, el lanzamento directo, el gol de Antía. Ataque de nuevo para el equipo de verde. Raquel dende o centro, buscando una nueva opción de ataque ante esta defensa 4-2 que está planteando ahora Panchi. Corre muy bien por la línea pivote, cerrando esos espacios. Ben Raquel reviravolta, buscando un apoyo más que llegó un poquillo tarde. Pero xa o tiña Franco. Buscando de nuevo. Ahí, erro. Será una pérdida de balón para Chapela. Corriendo Lavadores. Alba Lucía. Sara Limes con espacio a engatillar. ¡Buah! Golazo. Golazo de Sara Limes. Ahora sí que atopou Sara a portería. Leva a Lavadores un par de defensas moi boas, deixando iniciar a Chapela con diestra na dereita, obligándoas a decidir dende ali. Y ahora Chapela un poquillo precipitada también. Sí. La chapa que saca, ven a contra. Los Lavadores. Vaya a ver 7 metros por ese contacto final. Muy liseiro, pero estando dentro de la área. Que conlleva ese lanzamiento de 7 metros. Para el equipo do barrio de Lavadores.
Sí, como meta os 7 metros que se vuelve a meter no partido Lavadores. Plantea unha distancia de 5. Veremos si a reduce agora. Pleno lanzamento. Hago gol. Dio 7 metros para Lavadores. Agora que pide tempo morto é o adestrador de Chapela, tratando sobre todo de parar un pouquiño ese ritmo de Lavadores agora. Sí. Para buscar solucións. E para intentar axustar, supoño, ataque ante esa defensa 4-2. Reten el balón. Escuchamos. Primero, joder, nos han subido arriba. De repente, ataques cortos y lanzo, que me toca lanzar. Coño, vamos 4 arriba. Estiramos los mínimos ataques posibles, lo más largos posibles y tenemos. Siguen arriba, seguimos desdoblando, seguimos moviendo, ¿ok? Paula, sales ahora por Lucio otra vez. Vale, Dama, pasa al lateral bueno y las demás seguimos igual, ¿sí? Vale. Venga, vamos, niñas. Vale, calma, tranquilidad, ¿vale? Ataques largos. ¡Un, dos, tres, Chapela! Se apoñera o balón en movimento de novo, despois dese tempo morto que solicitou o adestrador de Chapela. Atacando de novo o equipo de Chapela, agora con Tamara no lado dereito, buscando mellor unha outra actividade nese lado dereito. Boa superioridade que levan. Lanzamento moi difícil, agora. Pero outra vez moi precipitadas. E Lavadores que está conseguindo o que buscaba con esa defensa tan aberta, que Chapela se precipite, que suba o ritmo, que suba as posesións. Iris que non sei onde lle falta por xogar nesta Final Four. Nos dous extremos, en toda a primeira liña. Jugadora completísima, Iris Santana. Atacando de nuevo Chapela con Tamara. Raquel no centro, buscando nuevas aportacións. Que ven aí Tamara con Paula, gol de Paula. Ahora sí que atopou aí unha solución boa a Chapela a esa defensa 4-2 co bo traballo de Paula no pivote. Estamos no treito final xa do partido, 17-21. Con máis de 8 minutos para chegar ao final. En Sofía Molares. Sacando a Iris dentro do extremo, filtrando cara ao seu pivote. Aí ven a defensa de novo de Chapela, aplicando. Vai a iniciar, piden tempo para secar o balón ou para cambialo. Vemos. Si continúan o cambian, cambialo. Con outro balón. Balón que se vai a poñer en movimento. Aí Sofía nuevamente. Sara, lanzamento de Sara, caixa. Gol para Sara Limés, o cuarto gol para ela. Atacando outra vez do Chapela. Moitas perdas de balón que agora sí que lle están penalizando. Sí, pero como Lavadores consigo o seu primeiro obxectivo, que era subir o ritmo, que Chapela se precipitara, e agora están atopando situacións claras de lanzamento e está cambiando totalmente o rumbo do partido. 19-21, pouco máis de 7 minutos para chegar ao final. Buscando de novo o Balomán Chapela un novo gol. Que ven esa túa miña con Paula, vai haber 7 metros nesa acción. Está sonando moi ben, flotando Paula detrás das dúas avanzadas. Sí, Paula está entendendo moi ben o que necesita o equipo para atacar esa defensa. Tamara está entendendo moi ben con ela. E de novo outro gol de 7 metros Santos.
Ahora cambio defensivo tamén en Chapela. Y vai sacar a... Acción de Raquel Salvalucía. Vai sacar exclusión. Sí. Ese derradeiro contacto de Raquel Santos Salvalucía, que vai levar o banco. Pues momento importante ahora para o partido. A ver, xogamos con dúas pivotes outra vez, co pasa do extremo. En una esquina vais a atrever Iris. Hierro no lanzamento. Vais a quedar con 4. Sí, ese contacto pechar. No consigue. Va a ser la segunda exclusión para o Chapela. Muy pocos segundillos. Sí, ao final enfádase Chapela, pero esa é unha situación que se está sancionando continuamente, o paso longo do exterior a hora de pechar, porque é unha acción moi perigosa para os extremos. Vemos ahí ese plano desde la zona de lanzadores. Un lanzamiento muy gol de Antía Fernández. Y momento clave ahora, doble superioridad de Lavadores a 6 minutos do final. Panchi que plantexa unha defensa todavía máis agresiva. Sí, ahí va Raquel, buscando a Sara, tratando de aplanar, que ven Sara, filtrando el balón ahí a Paula. Está ofreciendo en todo momento solucións ás súas compañeiras. Vai Sara, buscando esa finta, reviravolta, pasos. Ven aí a defensa de Lavadores. Moi ben. Ven Iris cazando o balón, agora sí. O anterior non entrou, pero esta sí de Iris. Pero que ven a defensa de Lavadores evitando facer o golpe franco, xuntándose. 21-22. Camiño dos derradeiros 5 minutos de partido. Vai Raquel con Tamara. Raquel nuevamente. Raquel por fora. Gol de Raquel. Sí. Estáse queixando Panchi da orientación de Paula. Sin esa situación lle dá saída hacia fora, non tes axuda da compañeira. Sara estaba facendo moi ben as axudas na zona central e por eso Panchi estaba pedindo que orienten sempre o centro para ter axudas. O gol de Sofía Inés, amago de pase. Cuarto gol de Sofía, vai a recuperar en breve esa a primeira xogadora o la Chapela. Raquel con Paula enlazando ahí pases, tratando de rañar segundinhos e seguir avanzando metros. Haciendo solucións aí Raquel, erro no pase cara Tamara. Correndo xa Iris, encendendo a moto, vai Iris, golazo de Iris Santana. Potencia de Iris. Teniendo os cabalos en funcionamento. Recupera esa Chapela a igualdade. Sí, toda en pista. En Raquel Santos ten a súa compañera sola no extremo. Sí. Estánlle reclamando as compañeiras que solte o balón aí a zona exterior. Ahí de nuevo atacando el equipo de verde. Raquel buscando opción, penetración de Raquel o gol de Raquel Santos. 10º gol para ela. En menos de 4 minutos va a ir a Robana y no così. Quiere sacar ya contra ella Raquel. Uy, va a sacar a exclusión de Sara. Sí, a utilizar aí o saque. Los 2 minutos para Sara Limés. Pues unha acción clave, porque Lavadores ahora non vai poder manter a defensa arriba, creo que estaba xerando tantos problemas a Chapela, e a ver como xestionan esta superioridade. En Sara, balón para ata esquina, viene la superioridad de gol de Cusi nuevamente. Cuarto gol de mi extremo. Superioridade agora de Chapela, a ver se quen de facer un par de accións boas de defensa que lles permite rochar o partido. Por lo pronto, defensa mixta sobre Iris Santana. Alba Lucía, balón para Sofía, desde fora. Invasión de área. Pois a primeira acción defensiva positiva de aí a temos. Sí, o cambio aí coa mixta sobre Iris.
Atacando de nuevo Chapela. Menos de 3 minutos para llegar al final. En Sara, cambiando a dirección. Boa finta de Sara ahí, buscando esa penetración. Moi boa axuda de Paula. De nuevo Paula López, tú a Miña. Pivote de Chapela. Raquel, Sara. Tamara topaba o Carreiro, escapoulle. O balón aí a Sara, perdón, a Tamara. Ven correndo Iris. Na contra, para donde Aroa. Que boa parada, como lle deixou todo ese espazo e despois foise con todo corto. A verdade que moi ben, moi boa parada. Deixando con vida todavía a súas compañeras para que poidan ter a victoria. Sigue a superioridade numérica do Balonmán Chapela. Sara, Raquel, que ven a penetración o golazo de Raquel Santos. Un 10º gol de Raquel Santos. Sí, Panchi que vai paralo. Sí, a distancia de 3 goles, menos de 2 minutiños. Vai a ter que tirar de pizarra para un gol rápido. Sí. Plantearon a defensa, ahora está coa igualdade. Sí, ahora sí que xa teñen que ir a desesperada. Hai que buscar unha acción moi rápida e despois un par de defensas. Pues nada, Raquel nos cintará 40 veces al débil. Como no lo digo, nos cintará 40 veces al débil. ¡Hostia, me cago en la puta! Cerrar eso, ponernos al tal y mandarla para afuera. ¡Hostia, que cinta el débil todo el rato! Salimos ya con todas, ¿no? Vale, no pasa nada. Salimos con todas. Empieza Antía, por ejemplo, en el extremo allá, ¿vale? Iris, Sofía, Alba, Carmen y Paula, ¿vale? Jugamos situación Iris y después individual. Viene Antía, defiende, viene igual al cambio Carmen y ya entra Sara, ¿vale? Vamos, vamos. Esa chamada de atención aí de Panchi. Non Sí, hai máis que dicir, eh? Sí, e un pouco que falábamos, van buscar unha acción directa aquí de permuta baixa, pareceme entender aquí en zona dereita para buscar un gol rápido e a partir de aí ter que intentar subir a defensa para recuperar dos balóns. Non descarto incluso unha colgada cara a Iris que se fixeron onte, 2 veces con éxito. Balón de Alba Lucía. A defensa de Paula sobre Alba Lucía. Enfádase Panchi porque é todo o contrario do que lles pediu no tempo morto. En Alba Lucía, Sofía, Iris, que viene a zafarse da defensa de Raquel. Ahora sí. Sofía, balón a esquina. Lanzamento alto. Ese rectificado que non atopou o arco. Voy a poñer o balón un momento ahora, pedindo un primeiro apoio. Mira, presión de Lavadores, muy arriba. Raquel, Saray, enfándose la defensa. Raquel nuevamente. Y balón muy atrás, Paula, para tranquilizar a Suas. Y Panchi desespérase, pidiendo ya presión. Ven Paula, escapa el balón. Recolle Raquel, buscando esa finta cara al centro. Insistiendo en una otra vez. Derradeiro minuto. Paula con Raquel, balón a esquina. Va Saray. Gol de Saray. Sí, eso creo que foi o final xa. Sí, que vai a ser a puntilla a este resultado, a este partido para que o leve Chapela. Vai aquí xa no derradeiro minuto, 20 segundinhos para chegar ao final. E outro bo gol de Sara aí nese lanzamento sorpresivo que tanto lle gusta. Vaya a rematar aquí, vaya a elevar la victoria o Chapela en Saray. Conectando con Acusi, lanzamiento que se va ahí fuera, vaya a rematar aquí el partido con este 24-27 a prol de Chapela. Que voy a rematar a tempada con una victoria bien merecida, bien trabajada sobre todo, ante un equipo que lle puso as cousas moi difíciles, eh? Sí, pero Chapela conseguiu levar o partido ao seu ritmo continuamente. Lavadores que consigue meterse de novo pois a base dese cambio defensivo e de situacións moito máis rápidas, de subir o número de posesións moito
bueno, pues finalmente esa exclusión sobre todo que os obligou a volver a baixar a defensa e foi o punto definitivo. Pois victoria para o equipo chapeleiro, que se vai levar ese terceiro posto neste derradeiro partido da xornada da mañán, neste domingo de balonmán aquí no Pablo Orbello. Mientras seguides mirando máis repeticións deste encontro. Parabéns aí ao Balonmán Chapela. Imos a agardar a que se fan as fotos, esas celebracións de cada un dos equipos, desas derradeiras verbas entre adestradores e xogadoras, para que dé comezo esa entrega de agasallos, de recordos. E antes agardamos a que Katy tamén recolla protagonistas deste partido. Vemos ese golazo de Iris en suspensión. Buscando ahí esas verbas, Katy, agardando por las rapazas de Chapela. Agardando a que tamén reciban o seu aplauso as rapazas do equipo do Barrio de Lavadores, que mirades aí nesa imaxe máis en pequeno. Están, que van tamén a recibir o calor do seu público. Están aplaudindo a toda esa xente, ese fronte tiburón do Lavadores, que se achegou aquí a Tabueu nesta fin de semana. E vamos a escoitar verbas de algunhas protagonistas que queiran, porque a veces miran micros e non queren. Pero creo que, bueno, xa temos aí, sí, convencidas, vale, perfecto, Katy. Pois xa miramos que tens aí a capitana, a Sara e a Paula, así que, Katy, damos che paso. Grazas, Alberto. Sí, aquí dicen que non queren, pero tampouco se fixeron moito de rogar esta vez, non se fixeron moito de rogar. Chicas, noraboa por que rematar esta tempada cun bo sabor de boca, verdad, Sara? Sí, a verdade é que despois do partido de onte tiñamos que deixar todo hoxe e así o fixemos, con ganas, a desfrutar do último partido da tempada e a disfrutar. Non hai máis. Estás un pouco nerviosa porque eu sei que hai máis de un que vai facer un corte desta entrevista que xa os coñecemos. Pode ser. Paula, como se soe dicir, mal falado, pero para que nos entendamos, senior de primeiro ano, elevando aí o peso do equipo en parte, tamén en defensa, e bueno, non hai quen te supere a hora de xirarte en ataque no pivote, Bueno, tengo un equipo que me axuda un montón, levamos entrenando toda a tempada xuntas, pois é moito máis doado facelo así, acompañada, creo. Un mensaxe tamén para o equipo, pois nada, chicas, simplemente seguide disfrutando, seguide sorrindo como estás ahora mesmo, Paula. Nada, deixo vos para que recibades o voso detalle. Dou por sentado que ides quedar para a festa da tarde, Home non. Pois pechamos así, en nada, ás 4:30 voltamos coa final masculina. Bueno, chicas.
Imos coa entrega de agasallos deste terceiro e cuarto posto da Final Four da segunda autonómica feminina, e para iso contamos coa presencia de Francisco Javier Rodríguez, membro da Xunta Xestora da Federación Galega de Balonmán, Sonia Loira, membro da directiva do Bueu Atlético Balonmán, e Manuel Castro, presidente do Bueu Atlético Balonmán. Comezamos recibindo ese agasallo, esa entrega, co cuarto clasificado desta Final Four, o CDC Lavadores Vigo B. Aplauso para as rapazas de Lavadores. E imos agora co turno do terceiro clasificado desta Final Four, que non é outro, é o CIES Obra Civil Balonmán Chapela. Recibindo aí demands de Francisco Javier Rodríguez, membro da Xunta Xestora da Federación Galega de Balonmán, Sonia Loira, membro da directiva do Bueu Atlético Balonmán, e Manuel Castro, presidente do Bueu Atlético Balonmán. Recibindo cada unha delas a foto conmemorativa deste final de tempada 25-26. Imos a inmortalizar este momento. Imos a pedir agora ás rapazas do Lavadores que se acheguen para facer esa foto conxunta coa que imos a pechar esta xornada de mañán do domingo desta Final Four de segunda autonómica, con esta foto de recordo con ambos os dous equipos. Pois forte aplauso para os dous conxuntos e recordamos, volta ao balonmán durante a tarde, ás 4 da tarde a final masculina e ás 6 da tarde a final feminina. Vémonos.
up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.